Esta mañá tivo lugar en Espourense a presentación oficial de Expo Familia 25, a Feira da Saúde e o Benestar na Familia que se vai celebrar os días 13 e 14 de setembro no recinto feiral. O obxectivo desta feira é que se converta nun punto de encontro anual destinado a todos os públicos, a todo tipo de familias e profesionais do sector a quen lles apetezca pasar unha fin de semana rodeados de profesionais da saúde, da educación e, ademais de compartir en familia, un espazo lúdico e comercial. A feira desenvolverase durante a fin de semana cun programa de máis de 50 actividades dirixidas por outros tantos profesionais, pensadas para todas as idades, charlas e obradoiros sobre saúde e crianza, zona multideporte, espazo musical, obradoiros en familia, zona comercial e de expositores, ademais de áreas dedicadas a asociacións e entidades sociais.